pois digo ben por conte, San Xosé Jove González. Me confunde aquí, confundíme onte con estas tres. Por lo tanto, segundo o procedimento, a fórmula, segundo o procedimento, a fórmula de contestar si xuro ou si prometo a pregunta desta presidencia. Prego que responda dentro do escano a pregunta que lle vou a formular. Don San Xosé Jove González, xura ou promete acatar fidelidade á Constitución e ao Estatuto de Galicia? Sí, prometo, por imperativo legal, acatar a autonomía e a Constitución, afirmando os principios de xustiza social, igualdade, loita contra a pobreza sustentable. Promesa feita, moitas gracias. Unha vez prestada a promesa, adquire a condición plena de deputado. Moitas gracias.